Grazas por achegarnos a este acto que organizamos desde Vía Galega en colaboración coa Asociación Cultural Solfa aquí en Compostela, un de moitos máis actos que haberá ao longo do país para levar a cada recuncho esta campaña, unha campaña que se iniciou xa no mes de novembro nas redes sociais e que leva por título Galiza Nación, un pobo con dereitos. A través desta campaña, Vía Galega o que pretende é socializar, normalizar, falar de forma natural de Galiza como nación, porque como comentaba a peza esta audiovisual que acabamos de ver, malia que, a pesar de que no ano 33 xa a Sociedade de Nacións recoñeceu con este status a Galiza, é dicir, atopamos moitas eivas no día a día. Malia isto, é dicir, a pesar desta cuestión, está claro, é dicir, que somos unha nación, que temos unha lingua, que temos un territorio ben definido, que temos unha cultura e unha historia de ser, e ademais que somos unha nación productiva, é dicir, temos un litoral inmellorable, temos unha produción agraria e gandeira das mellores en Europa, e somos unha nación productiva tamén no aspecto, como comentaba a peza, en enerxía eólica, por exemplo. Estes son algúns dos exemplos que nos definen realmente como unha nación clara. Esta campaña, como comentaba, iniciouse no mes de novembro e foi acompañada, ademais, dunha serie de micropezas audiovisuais nas que persoas de referencia do ámbito da cultura, do ámbito musical, que puxeron cara, apoiaron abertamente esta campaña, entre elas Pilar García Negro, Pilar Pallarés, Suso de Toro, Neves Rodríguez, varias persoas así que representan un pouco todos os aspectos así un pouco do ámbito de diferentes ámbitos. E hoxe aquí temos tamén estamos acompañados de tres persoas que tamén veñen de ámbitos diferentes para afondar precisamente nesta cuestión. Temos a Elvira Souto. Elvira foi unha das fundadoras do Observatorio para a Defensa dos Dereitos Civis de Galiza, de Esculca, activista dos dereitos humanos, participa tamén activamente e é un referente tamén para moitas e moitos de nós na plataforma internacional da BDS aquí en Galiza. Francisco Rodríguez, historiador, crítico, literario, deputado polo BNG no Parlamento Galego e nas Cortes Españolas, Suso Seixo, ex-secretario xeral da CIGA e actual presidente da Fundación Moncho Reboiras, unha das máis das 60 entidades que conforma a día de hoxe Vía Galega. Vía Galega, que non o mencionei ao inicio, pero para as persoas que non o coñezan, é unha plataforma social en defensa dos dereitos nacionais de Galiza que botou a andar xa no ano 2017 e este é a segunda das campañas así que pretende levar xa a nivel nacional, despois de que o ano pasado levara aquela campaña de migración. Esta en concreto pretende dar o peche definitivo máis ou menos no mes de abril, o 18 de abril, cunha manifestación nacional, sempre cando as restriccións e como vai avanzando a situación da COVID-19 nos deixe. Eu antes de darlle paso a Elvira, gustaríame tamén lembrarvos hai varias cuestións. A primeira delas, que tendes aí o manifesto de adhesión a
a plataforma para as persoas que aínda non asinástedes. Existe a Carta de Dereitos do Pobo Galego que editou hai un tempo, que reeditou, digamos, a Vía Galega hai un tempo, e nada, sen máis pola miña parte, para que despois tamén haxa así un tempo de debate, de coloquio ao final, deixo xa con Elvira Souto. Escoitase, sí. Sí. Ben, pois dixeronme que temos que falar 12 minutos cada unha das persoas, e eu traía aquí un papeliño todo preparado, unha primeira parte que era Galiza como nación e con dereito a autodeterminación, estas cousas, pero claro, cando tiña preparado xa o discurso, vin o vídeo, non agora, xo vino na casa, e entón eu traía isto de que fóramos reconhecidos como unha nacionalidade, como nación histórica no ano 33, que temos recursos, que temos unha historia moi prolongada, que temos unha lingua, un territorio, unha paisaxe propios, costumes, e claro, todo isto está no vídeo. E como se non chegase con isto, pois hoxe mandoume Tino Lago un artigo que era exactamente o que eu tamén traía preparado. Entón pensei entre que chego ali, vamos ver o vídeo, alguén terá tido a sorte de ver este magnífico artigo de Tino Lago en que fala destas cousas, e con toda a probabilidade os meus compañeros de mesa pois tamén quererán incidir no recoñecemento da realidade nacional que é Galiza. Entón decidí que en vez de 12 minutos uso 6, que tiña outra parte que era a parte segunda do meu discurso, en que digamos pretendía reflectir ou comentar en voz alta si isto que para nós é tan obvio, isto é un feito, dicía Castelao, non se trata de unha opinión, un soño ou unha especie de visón que tivésemos os nacionalistas. A realidade nacional de Galiza é un feito, por tanto un feito dificilmente discutível. Se isto é así, a pregunta que nos facemos, o que por menos me fago eu, é por que razón no país a xente non se dá conta, moita xente non se dá conta, porque isto a nos parecenos unha obviedade, pareceme a mí polo menos unha obviedade. Como é posible que alguén non se dé conta que isto ten unhas características nacionais realmente moi marcadas e non se dé conta que esas características non nos separan, distancianos de outras realidades culturais, históricas, e que ademais o feito de permanecermos nun estado onde o que se pretende é homologarnos a outros territorios que existen no estado, a outras culturas, outras formas de ser que existen no estado, leva prexudicado durante grandes etapas da nosa historia e continúa a prexudicar o pobo galego. E isto é unha pregunta difícil, porque o noso pobo é parvo, e isto non parece que sexa así, a pesar do que xa dixo un poeta cando non o votaron. O noso pobo é parvo, ou hai algunha razón que fai con que as persoas non vexan o que para nós é unha obviedade. Eu non sei se lembráis aquela escena do libro 10 días que abalaron o mundo, aquela de John Reed, aquela que lle di, está un bolchevique e un menchevique discutindo o que para nós sería o 17 de outubro, non? Porque parece que é 7 de novembro na outra contaxe. Dille o bolchevique ante os argumentos moi elaborados do menchevique, está nunha estación de ferrocarril, o menchevique tenta convencelo de que a vía non é a da toma do poder daquela maneira de asaltar o Palacio de Inverno e que as cosas hai que modulalas máis,
Entón o menchevique di, mira, eu digo unha cousa, eu sei que hai dúas cousas, a burguesía e o proletariado, estás con un, estás con outra. E o menchevique volve a dar as súas razóns, a explicarme, non, isto non é así, isto é máis complexo, dai as súas razóns. E o bolchevique digue, mira, eu só sei unha cousa, que hai dúas clases, a burguesía e o proletariado, estás con un, estás con outra. E o menchevique xa, cando está desesperado, saca un papel e di, mira, por favor, lee isto e infórmate. E o bolchevique dice, o que pasa é que non sei ler. Entón, sobre estas formas de estes convencimentos, un pode ter moitas perspectivas. Haberá persoas que digan, home, era moito máis inteligente a perspectiva do menchevique, que o que fixo era, chegou a conclusión polo estudo, estudou todos os aspectos do problema, ou polo menos moitos aspectos do problema, e chegou a unha conclusión interesante. E outro pensarán, pois, tiña máis razón o bolchevique, que sin darlle tantas voltas ao asunto, pois acabou sabendo que aquí había dúas clases e que había unha do lado e outra que estaba enfrente, e que entón estás con unha ou estás con outra, non hai nada. Eu, se vos digo a verdade, ni siquiera sabería dizer moi ben con cal das dúas opinións ou con cal dos dous procesos para chegar a unha determinada opinión estou máis de acordo. Mas si sei que as vías que chegamos ás persoas aquí presentes e moitas máis que hai no país para ver, para sermos conscientes da realidade nacional negada que é Galiza, foron moi diferentes, moi diferentes. Aquí chegamos por razóns moi diferentes. E insisto nisto pola seguinte razón, porque hai anos, hai bastantes anos xa, pensábamos que se introducía no ensino o coñecemento da lingua galega e da historia de Galiza e da literatura galega, isto podería despertar un sentimento da xente nova moi poderoso de coñecemento do país e de entusiasmo polo nacionalismo, non? Que, claro, agora o vexo claro, non? Penso que eso non foi así. Non foi así. O ensino da lingua galega, da literatura galega, a historia menos o ensino, penso que non deu os resultados que podería ter dado. E, no entanto, todos sabemos que non hai nada, hai uns meses, o nacionalismo galego, polo menos en termos electorais, deu un paso frente moi importante. Despois de un bache aí, non? De un momento duro. Que é o que leva, esta é a pregunta que quero deixar para o coloquio, non pretendo darlle resposta, que é o que leva a tantas persoas, ou polo menos a moitas persoas nunha determinada conxuntura, a ver o que para nós é moi obvio, que o vemos e que o sentimos, non? E por que outras veces non pasa isto? Ou por que aquilo que parece que podería dar grandes resultados, como o coñecemento, pois non o dá, ou non o dá tanto, polo menos, como esperábamos. Non sei, cada persoa aquí presentes ten unha historia detrás. Eu recordo que unha vez comentóme un amigo que era unha persoa moi culta, que sabía moito, dixome, claro, é que non podes amar o que non coñeces, entón eu non entendo a xente que quere o país e non coñece ben, pois eso, a súa literatura, a súa propia terra, a súa historia, as súas expresións artísticas diversas. E eu dixen, bueno, pois eu tampouco creo moito, porque eu son máis tipo, máis tipo bolchevista, non? Unha vez alguén me explicou, hai moitos anos, que en Galiza estaba prohibido falar galego, que se perseguía o uso da lingua galega. Eu falaba español, fui educada na Argentina, tiña poucos, non había moitos anos que regresara, e falaba español. Pero a mí eso molestou, me dixo, pero como quen é quen aquí para prohibirlle a alguén que fale a lingua do seu país, ou por menos unha das linguas que eu escoitaba falar aquí. E iso pareceu francamente mal. E foi por aí que comecei. Outras persoas terán comezado pois por emoción da paisaxe, outras persoas terán comezado pois porque viron que o sindicato que mellor defende as clases traballadoras é a CIDA, e entón iso é unha forma de entrar, non? Pois fíxate, se o sindicato que mellor defende as clases traballadoras é nacionalista, pois tamén haberá que ver os partidos nacionalistas que pasa, que tamén son os que mellor defenden o povo galego.
Eu, por exemplo, que son moi adicta, non sei se vos ledes os comentarios nos xornais, eu son adicta, máis que os artigos, casi leo os comentarios, non? Entón, estes últimos días a Voz de Galicia publica bastante sobre se a pinza do PP e o BNG, sobre se o BNG non sei que lle pasa, se o BNG non sei tanto, que se Ana Pontón vai dalle, que se Gómez Reino dixo que o BNG vai camiño de cabeza a insuficiencia, non, como dixo, a insignificancia. Bueno, e entón que se preguntaba a Ana Pontón, pois respondeu que non quería facer leña de árbore caída, este tipo de cousas. E entón observo un destes artigos da Voz de Galicia traía, cando vin eu a última vez, 32 comentarios, que non son poucos, 3 deles eran un moi negativo, outro medianamente negativo e outro, digamos, que saía un pouco en defensa do home este, non? De Gómez Reino. O resto pasaban desde que elegante esta muller, que sería, digamos, un elogio de tipo persoal, a home, e que con eses orzamentos que nos queren colocar, aquí o único que nos defende é o delegar. Bueno, pois é unha vía, eu diría que interesante, de que as persoas digan, se isto é así, home, pois que pasará co resto da vida política e da vida económica do país? Pois outros serán porque o BNG defende, por exemplo, os dereitos das mulleres, probablemente con máis firmeza que outros grupos. E entón haberá persoas que iso lle supoña unha grata sorpresa ou que resulte grato saber que iso é así e que leve a examinar outras políticas do nacionalismo. E habrá outras persoas, por exemplo, que o feito de que o BNG teña unha política exterior solidaria e que non cale ante cosas tipo Sáhara ou Palestina ou outras similares, pois iso despertará nelas a idea de que hai que informarse sobre o que fai o nacionalismo outros terrenos ou os dereitos civis. Nós, por exemplo, son de Esculca e se queremos que se mova algo neste terreno tan difícil como pode ser o das persoas presas ou pode ser, por exemplo, o laicismo ou son terrenos que non son gratos, son como incómodos, non? O terreno das liberdades públicas. Pois sempre encontramos máis apoio que en outros grupos, notablemente máis apoio, xa sexa no Congreso dos Deputados, xa sexa no Parlamento Galego ou mesmo na vida normal en outras institucións, pois vemos maior apoio. Cando quixemos, por exemplo, que en Compostela non se utilizasen armas de alto risco, como poden ser estas bolas de goma, ou poden ser defensas eléctricas ou cosas destas, fomos ao BNG a pedirlo que presentase no pleno do Concello unha proposta de que isto fosse así, e por certo, gañamos. Entón, as vías son moitas, e eu creo que isto é moi importante, porque así como é verdade que hai persoas que poden chegar polo coñecimento, pola vía de saber moito sobre o país, e está moi ben que así sexa, tamén vimos últimamente, nos últimos anos, que moitas persoas moi ligadas ao mundo da cultura e do coñecemento pois picaron en cosas que persoas a mellor con menos bagaxe cultural pois non picaron. E resulta que chegou un momento en que esas persoas até mostraron que tiñan razón. Digo, polo menos en termos electorais, pero isto ten algo máis que electoral. E eu creo que xa consumimos 6 minutos. A quen lle pasa? A Pati. A ver, vou ver ben bravo. Ben, pois moi boa tarde e grazas a todas as persoas que estades aquí por asistirdes que podamos ter pois un pequeno intercambio decía que grazas por estardes aquí vermos a ver si somos quen de casi é mellor que fala en alto boa tarde escote coisas bueno, entón decía que
que é unha boa ocasión para refletir sobre algunhas cuestións que nos podan aclarar sobre cais son as necesidades que temos no noso país neste momento respecto da conciencia del sobre si mesmo, non? Eu comenzaría afirmando que en Galiza hai unha deficiencia moi grave que non ten tanto que ver con que a xente non se decate en certa maneira de que a nosa é unha situación peculiar ou distinta ou que somos un pouco diferente, senón até que extremo esa detectar esa especificidade ou diferenza é despois operativa na práctica, non? E realmente eu son dos que penso que efectivamente, como dixo Elvira, hai moitas maneiras de chegar a unha conclusión de que somos galegos e galegas e formamos parte de un pobo distinto, non? Pero dito iso, que é así, tamén é verdade que hai unha norma moi xeral que por lo menos eu detecto na nosa sociedade continuamente, que é que hai unha falla de confianza tremenda na nosa propia capacidade colectiva. E mesmo en algúns casos, esa crenza na falla de capacidade colectiva do noso povo lévase a interiorizar dunha forma que o estereotipo, o tópico, pois se denominou como autodesprezo ou desconsideración por nós mesmos. Cando eu me atopo moitas veces con persoas da miña idade coas que estudei, ás veces teño chegado a situacións tremendamente conflitivas, mesmo desagradables, porque moitos deles foron traballadores cualificados de Bazán, e é curioso que sexan eses sectores sempre os que exteriorizan un desprecio maior respecto do propio país, no sentido de non acreditar en que non nos pagan as pensións, por exemplo, desde España, que gracias a España temos pensións, ou en que iso de imitar aos cataláns é unha estupidez, que ademais nós morreríamos de fame, pero son estas palabras textuais, por lo menos en persoas que teñen hoxe 70 anos, pero que nas que teñen menos detéctase, cando menos, unha certa abulia ou indiferencia respecto de moitas cousas da realidade en que vive. Entón, a primeira cousa que para min é fundamental, e moito máis nunha plataforma como esta, é encherse de paciencia. Encherse de paciencia porque, efectivamente, os resultados electorais poden ser bons, maus ou regulares, pero sempre son oscilantes, non? O que garante que o país se mantén en termos políticos e en termos tamén sociais e en termos de modificar as circunstancias nas que se viven é se hai unha conciencia colectiva mínimamente asentada nunha dirección. E unha plataforma como esta, eu penso que ten a virtualidade de que, polo menos, intentemos romper os círculos estritos en que se move a política e chegar á sociedade. Tarefa un pouco difícil, pero eu contentaríame con que lográsemos, en que sexa, algúns círculos concéntricos máis que ten o nacionalismo, pois que estuvera mellor informado. E que tamén os círculos máis próximos ao que é o cerne da política nacionalista foran máis convictos e tuveran máis solidez as súas crenzas e, sobre todo, que tuveramos clarificados os objetivos que perseguimos. E eu coincido con Elvira en que, efectivamente, a introducción dunha materia de lingua e literatura galega ou de historia non garante nada, non? Pero tamén hai que dicir todo, non? Eu penso que a materia de lingua e literatura galega o ensino en lingua galega ou o estudo da literatura galega cando se produciu en uns termos que levaba consigo tamén unha certa conciencia política por parte do profesorado, eso tuvo un rendimento espectacular, tanto que a él se debe, en boa maneira, pois a consolidación
de sindicatos como pudo ser o TEG no seu tempo, ou a modificación da conduta lingüística entre os anos 72 e 80 e tantos, de cantidade de rapazes e rapazas de Galicia que, en contraste co que pasa hoxe, eran español falantes e acabaron sendo galego falantes. Certo que nun campo onde eles tiñan o galego ao redor e nada máis que había que reluñar na tele para que abollara o que realmente esos rapazos e rapazas levaban dentro. E despois que hai outra cuestión clara, a deficiencia na información histórica no noso país é tan alarmante na xente culta, inculta, medio culta e tal, que eu vou me morrer ainda aprendendo as fases fundamentais da historia do meu país. E estamos en Santiago de Compostela, pero vos pensades que é normal vivir nunha sociedade que anda con o reino de Asturias e compañía, tendo aí xusto a orixe de todo o que foi o que nos libros tópicos chaman a orixe da España cristiana? Pero se está aí, Oi que credes que está aquí por casualidade, porque foi un acto religioso que se ocorreu levar ao fisterre, como dirían nestas historias peninsular. Non, está aí porque a clase dirixente que empezou a mover as cousas tiña necesidade de desenterrar enterrado aquí a un apóstolo, e a un apóstolo que funcionaba como factor de cohesión da creación dun poder cristiano autónomo. Entón, o problema que temos é porque as nosas institucións non valen para desvendar todo isto. Ou canto tempo levamos e non se integrou ninguén, máis que nos circos moi reducidos, sin saber que aí hai un panteón real e que expresa nada menos que a época de esplendor maior que houve ningún reino cristián ata o século XIV, a toda a poesía e a lírica que chaman galego-portuguesa, os trovadores, eso está aí, os reis que se foron, digamos, o motor fundamental do desenvolvimento dese tipo de cultura. Ou ver un fenómeno como o Pórtico da Gloria que ten un significado, un simbolismo político claro que até o recoñeceron algunhas persoas que, por o seu rigor científico, verdade, e a pesar do seu españolismo, pois escribiron nese sentido, claramente. Pero isto non é de dominio cultural da xente alfabetizada na Galiza. A xente alfabetizada na Galiza pensa que o origen de España está en Oviedo. E demostra, e fala de que o reino de Galiza existía o 70% do profesorado de historia nega eso con entusiasmo numantino. Claro, estas cousas teñen, isto non é agora, non é do franquismo, é desde que hai alfabetización e ensino regular, pero que no grave que no século XXI continuamos igual, porque quen pense que no ensino ten acceso o que poda escribir no Anselmo López Carreira ou tal, en absoluto. E hoxe menos que no ano 80 ou 79. Como un agravante que no ano 79 e 80 non tiñamos o Anselmo, tiñamos o sempre en Galiza. E pouco máis, E pouco máis. Claro, entón, eu penso que estas cousas deixan secuela. E despois está, para min, o problema de acreditar na capacidade. E claro, a nosa argumentación nacionalista é contundente. Se un colle Galicia di, pero desme, un país con un retroceso demográfico brutal. E aí venen todos ahora repetindo que se no século XIX tiñamos tantos millóns, era tantos, e Madrid tiña tantos, e agora ten tantos. Vamos, a prova do algodón, para demostrar que pintamos neste estado. A emigración da nosa rapazada é un feito, e as consecuencias desa emigración para este país internas negativas de todo, non deixo que señalos famosos no mundo por nós mesmos. Terceiro, a conexión de Galicia con o eucaliptal é unha evidencia que, vamos, que incuestionable, que nos dedicamos á produción de enerxía eléctrica, incuestionable tamén.
e que ainda arriba, sendo pobres, non nos din, entregamos unha parte substanciosa dos nosos aforros para o exterior, e tamén. Entón, eso sí que moita xente comeza a sabelo en maior magnitude. Pero claro, o problema é como facer para que eso provoque a reacción sin sectarismos nin histerias de que, miren, eu español así non son. Entón, nós temos un problema grave de comunicación mental, e este é como podemos facer da maneira máis inteligente para que iso recue, porque esa sí é a única garantía que temos de que este país poda ir adiante. Creo que xa moito rollo, non vou deixar. Bueno, pois boas tardes. A min, na minha intervención, gustaríame facer centrada fundamentalmente en dous comentarios, o que é o dereito da autodeterminación e un dereito que para min é fundamental e vai vinculado ao mesmo, que é o dereito de autoorganización. As forzas políticas españolas, formalmente de esquerdas, vedes que normalmente tamén tenden a decir que efectivamente eles recoñecen o dereito da autodeterminación como un dereito democrático que pode exercerlo calqueira nación, non? Pero quedanse exclusivamente nese aspecto formal, non? De recoñecemento sobre o papel. Para nós o dereito de autodeterminación, como calquer dereito, tipo individual ou colectivo, ten razón de ser na medida en que se poda exercer. Entón, reconocendo a importancia do aspecto formal, o gallá na Constitución Española aparecera recoñecido expresamente o dereito de autodeterminación para nacións que estamos integrados no Estado Español, á forza, pero estamos integrados no Estado Español, pero nós temos que trascender esa visión e ese aspecto puramente formal. Vemos como incluso nacións con Estado, formalmente con Estado, a importancia que lle dan ao tema da soberanía, e non hai máis que ver a situación, pois, por exemplo, de Cuba ou de Venezuela, ou mesmo a situación de Portugal, ou falades que a esquerda portuguesa e cada vez falan máis da importancia da soberanía do seu país. Estamos falando dunha nación con Estado, non? Frente, neste caso, portugués, frente ás políticas agresivas que provenen da Unión Europea, non? Imaginádevos se iso ten importancia para nacións con Estado, a importancia que ten para Galiza unha nación sin Estado, non? Unha nación a máis sin Estado que dentro da división internacional do traballo pois cumpre unha función moi determinada no Estado español, na Unión Europea, que é fundamentalmente de tipo colonial, como ben comentaba antes Paco, de dedicarse a aportar fundamentalmente mando barata, materias primas, enerxía eléctrica, aforro. É dicir, para nós, polo tanto, o chegar a facer, a exercer o dereito de autodeterminación trascende algo puramente formal e é unha absoluta necesidade. É dicir, Galiza non pode salir desta situación de su desenvolvemento económico, de ter un desenvolvemento económico pleno e unhas condicións de vida dignas para as súas clases populares, se non ten capacidade de poñer as súas enormes potencialidades en función dese desenvolvemento económico e desa millora desas condicións de vida das súas clases traballadoras, non? Galiza é unha nación enormemente rica en materias primas, polo tanto, con enormes potencialidades. Non é casual que seamos dos primeiros produtores no ámbito do Estado español ou da Unión Europea en madeira, en leite, en carne, en conservas, en enerxía eléctrica, en rochas ornamentais, en outros moitos aspectos, e, sin embargo, despois vamos a nosa realidade social, laboral e económica e vemos que temos os salarios e as pensións máis baixas, que perdemos poboación, que perdemos poboación activa, que vemos que perdemos galegofalantes, que a nosa capacidade productiva cada vez está máis limitada por decisións que se toman no ámbito da Unión Europea,
que cada vez temos unha economía máis penetrada por capital foráneo, o que provoca que se estén controlando os sectores básicos da nosa economía, como o sector financiero, o sector enerxético, o sector alimentario, o sector naval, é dicir, convertíndonos cada vez máis nun país dependente económicamente e periférico desde o punto de vista económico. Bueno, pois iso evidentemente ten moito que ver co feito de non ter soberanía e, polo tanto, de non poder, na práctica, exercer o dereito de autodeterminación. É dicir, non é casual que esta situación se dé, non? E é tamén moi importante valorar unha cousa, é dicir, se isto é así, é porque alguén saca beneficio deso, non é casual. É dicir, se o Estado español ten a estrutura que ten e se nega o dereito de autodeterminación ás nacións que o conformamos, é porque alguén, este modelo de Estado beneficia os intereses de alguén. E ese alguén é unha oligarquía española que ten unha estrutura e un modelo de Estado ao servicio dos seus intereses económicos. Por iso teñen tanto interés e por iso hai unha reacción virulenta a calquer reclamación que vaya pola vía de exixir os dereitos, de exixir e o poder exercer o dereito de autodeterminación. Pois ben, é evidente que por parte dos poderes fácticos do Estado, por parte dos poderes económicos, mesmo por parte das organizacións sociais e políticas, por moi de esquerdas que se digan de ámbito estatal, non vai vir concedido o dereito de autodeterminación. Iso hai que conquistalo. E a única maneira de conquistalo é pola vía da autoorganización, que é algo que tuvo sempre moi claro o nacionalismo. E se se chegou a un nivel de recoñecemento, pois no ámbito institucional, no ámbito político, se chegou a ter un estatuto de autonomía, unhas institucións autonómicas, é porque no ano 1936 o nacionalismo, a través do Partido Galeguista, levou adiante esa loita e conseguiu pois, que houbera ese recoñecemento. Se hai hoxe unha loita importante ou un debate permanente na nosa sociedade polo tema da normalización do noso idioma, é porque existen organizacións do campo do nacionalismo, organizacións galegas e con esa perspectiva, como é a Mesa, o que queremos galego, que están todos os días dando a batalla polo recoñecemento e esa normalización do noso idioma. Se existe a reivindicación dun marco propio de relacións laborais, pois é porque existe unha organización sindical no campo do nacionalismo que reivindica eso. E podemos seguir poñendo así centos de exemplos. Se se fala de Galicia no Parlamento Español ou no Parlamento Europeo é porque hai unha forza nacionalista que se preocupa de defender ali os dereitos de Galicia e que Galicia sea visibilizada. E, por lo tanto, as súas reivindicacións dos seus dereitos como nación estén presentes así como das súas clases populares. Por lo tanto, o dereito de autoorganización e exercer a organización é fundamental para conquistar o dereito de autoorganización e para despois leválo á práctica, é dicir, se en algún momento puderamos realmente exercer ese dereito, se puderamos exercer a nosa soberanía, sería fundamental que o povo galego estuvera organizado e levando eso, dinamizando ese proceso e levando á práctica, porque calquer proceso desas características sempre vai haber forzas que intenten revertelo e que intenten, polo tanto, volver á situación anterior. Polo tanto, é fundamental para conquistar ese dereito ter organizacións propias, non? E, por último, remato con un aspecto que eu descoñecía, e ven no libro de Xosé Estévez, da Galiza Galeusca, falando precisamente de algo que as forzas políticas españolas formalmente democráticas aducen moito, que cando, por exemplo, ora no proceso de catalán, cando se reivindicaba a necesidade dun referéndum para que o povo catalán se pronunciase respecto ao exercicio ou non do dereito de autodeterminación, bueno, sempre se pon como justificación que desde o punto de vista legal eso non é posible porque a Constitución española efectivamente non recoñece ese dereito, nin recoñece, por tanto, a posibilidade de facer un referéndum en función do mesmo. Sin embargo, aparece aquí unha resolución da ONU do ano 1966, en concreto, declaración en todo da concesión da independencia, Pacto Internacional, porque hai dúas resolucións distintas. Esta última, Pacto Internacional de Dereitos Civis e Políticos de 1966,
que entrou en vigor en 1976 e curiosamente foi ratificada polo Estado español o 27 de xulio de 1977. Pois esta resolución empeza dicindo: todos os povos teñen dereito de libre determinación. En virtude deste dereito establecen libremente a súa condición política e fornecen a si mesmo o seu desenrolo económico, social e cultural. Pois ben, isto foi ratificado polo Estado español e aparece no Boletín Oficial do Estado no número 103 de abril de 1977 e que pon o seguinte, ademais asignado polo rei emérito, que di: veño en aprobar e ratificar canto nel se dispón, estamos falando desta resolución da ONU, como en virtude do presente o aprobo e ratifico, prometendo cumplilo, observalo e facer que se cumpla e observe puntualmente en todas as súas partes, a cuxo fin, para a súa maior validación e firmeza, mando expedir este instrumento de ratificación asinado por min, debidamente selado e refrendado. Posteriormente, na Constitución Española do ano 1978, no artigo 96 do título 2 da Constitución di: os tratados internacionais válidamente celebrados, unha vez publicados oficialmente en España, formarán parte do ordenamento interno. A súa disposición só poderán ser derrogadas, modificadas ou suspendidas na forma prevista nos propios tratados ou de acordo coas normas xerais do dereito internacional. Pois ben, esta resolución, insisto, está ratificada polo Estado español e non foi en ningún momento derrogada nin modificada. Por lo tanto, incluso desde o punto de vista puramente formal, estaría perfectamente justificado facer, por lo tanto, un referendo de autodeterminación e poder exercer a autodeterminación as nacións que forman parte do Estado español. Por lo tanto, se iso non é así, non é por unha cuestión puramente, non é por unha cuestión formal, non é por unha cuestión legal, sino simplemente por unha cuestión política. Este modelo de Estado é fundamental como instrumento de defensa dos intereses da oligarquía española. Por eso a oligarquía española se preocupa tanto de mobilizar todos os seus poderes de todo tipo, incluído en primeiro lugar o poder armado, o poder do exército, cada vez que hai que ter calquer tipo de reivindicación ou de proceso de defensa do dereito á autodeterminación por parte das nacións do Estado, que eles entenden que ponen en peligro a unidade da patria española. Nada máis. Pois, grazas a... Igual escoitaseme así ben, se pode... Pois, grazas aos tres polas intervencións, por axustarvos así de ben aos tempos. E agora a vosa quenda de facer alguna, suxerencia, aportar alguna cuestión, alguna pregunta. Temos tempo aínda para abrir así unha quenda de palabras, así que se alguén quere romper o xel, empezamos por Nila e ao final. Sí, no, antes servir para preguntarse, non? Porque o povo non o ve. A situación en que estamos, eu creo que hai un problema na Galicia desde hai tempo que se vai agravando, que creo que é urgente, que é cuestión dos medios de comunicación. Queiramos ou non, estamos bombardeados 24 horas ao día por unha mesma ideoloxía. É unha ideoloxía máis que nos oculta a verdade, que tergiversa a verdade, que nos censura. A española, por unha parte, é máis escandalosamente xa non os xornais, pero a radio e a televisión galega. Claro, isto é unha cousa que eu sei que os veciños e as veciñas do meu barrio están enchufados 24 horas ao día, casi a radio galega. É moi difícil se a única información que te chega é esa. Onde o racismo non é presente, ou se é presente é tergiversada, son mentiras. Eu creo que é urgente xa non pasar esta cuestión de defendemos a galega, que está moi ben defender a necesidade de unha radio e televisión pública galega, pero creo que debe haber unha campaña de denuncia contundente, social, sobre o papel que está desempeñando estes medios de comunicación, porque funcionan como un auténtico
instrumento do poder. E ademais, mente, a televisión de Galicia, ademais, xa non a nivel político, a nivel lingüístico, é unha auténtica vergoña que está violando a carta de creación de Ortega, unha promoción escandalosa e permanente do español, no presente do español na radio galega e na televisión de Galicia, absolutamente aberrante. Eu creo que debe haber, claro, porque se queremos romper as barreiras e chegar a xente, temos que poder guiar por algún lado, e non todo o mundo lee o noticiario, e que isto é o problema. Debería, pero non o fai. Bueno, a ver, ti acabas de formular precisamente cal é unha das patas que provoca a súa, digamos, a súa carencia, que provoca a realidade social que temos, non? Ou mellor dito, que a alimenta, non? Alimenta e a usa, o sea, a fonda. Efectivamente, coa información que hai na Galicia a nivel do espazo político noso, referido a ele, xa non respeito do mundo a que hai abafante respecto de España, que é a que consume a maioría da población, converte o noso país nunha insignificancia, algo insistente, algo residual, mentalmente para a xente. E, ademais, acelera o proceso de españolización, non solamente lingüístico, que xa é terrible, non? É que tamén o proceso mental de cal é a referencia que ti tens. E ese é o problema que estamos tendo. A referencia para os galegos e galegas, pois é, hoxe por hoxe, os que son de esquerdas, a sexta, e os que son de outra cousa, pois imagino que a quinta, a terceira, e o que fa a falta. Claro, e pois indo en riba, o único instrumento que podía funcionar, como é no caso, por exemplo, catalán ou vasco, claramente a favor do país, está, que vamos, non o podemos ver as persoas que temos unha conciencia galega, porque é que acabas enfermo. Eu non vexo a televisión galega ni a radio, pero porque non soporto, non é porque non estar disposto a facer o esforzo, non? Bueno, depois en plan positivo, non? Creo que debíamos de darlle ao relevo e a consideración e a importancia que ten a contar con un medio de comunicación escrito que galvanice algo o sector social do nacionalismo. E nese aspecto todas as cousas son mellorables, non? Pero creo que o noso diario é unha ferramenta fundamental non xa para combater eso, sino para que a túa casa polo menos esteña medianamente protegida ou atendida a nivel de que te podas expresar, ou a nivel incluso de que a base social desto poda haber refletidas cousas, ou a nivel de informar de cousas que senón non se informan. Claro, é sorprendente, por exemplo, que no terreo da historia, pois aí estén saindo cousas que todos desconhecemos. Por exemplo, agora xa empezamos a ver que, claro, que eso da Galicia non era a coña que nos contaron cando saía, non, eso era la residual, non? La cartaginense era la buena e la bética, e isto era, non sei, a veces xa nin figuraba, non? Bueno, ahora enterámonos que, bueno, que incluso houve emperadores, na Galicia, non no sentido en que temos isto, pero, bueno, en todo caso, no que é a zona onde estamos nós ubicados, non? Ou ver como algunhas cuestións de tipo político ou de tipo lingüístico son tratadas dunha forma que valen para que a xente se enteire, polo menos mínimamente, de algunhas cuestións. E creo que aí debía de haber máis conciencia de que nos estamos xugando con que un medio escrito permaneza e avance. Por certo, bastante meritorio, tamén, porque pues, señamos conscientes das nosas capacidades. Pero é bastante meritorio, porque agora con toda esta crise da COVID, a Voz de Galicia, en concreto, baixou o número dos suscriptores de, non sei se eran 25.000 a 9.000. Bueno, pues sabes, si ten mérito que un xornal teña 3.000 suscriptores. Sí, tamén para botar peito nós. Pero claro, temos que acreditar nas nosas cousas. E expresarse a través delas.
porque así tamén irán mellorando. E se non hai instrumentos, non vai haber preparación, porque haberá xornalistas que non saben facer as cousas, porque a formación que se les dá nestas institucións universitarias é de coña, e depois a sociedade como é, e, bueno, pois, estamos un pouco que hai que romper ese círculo vicioso, non? Pero, bueno, eu estou de acordo contigo. Hai unha parte considerable do caos que ten a sociedade galega en riba que proventes, digamos, do xogo mediático que hai sobre Galiza, que é terrible. Aquí temos que aguantar a propaganda de dentro a favor de Feixóo e toda de fora, que é espectacular. Eu até a vanguardia leo louvanzas de Feixóo. Deus meu, pero isto é espectacular, non? Como se lles ve que é funcional, porque non o poñen ben por o que fai por Galiza, senón pola súa participación na política española. E por alimentar a idea de que hai un PP progre, non? Que non te carácter, pero o problema é que isto se acaba creendo aquí dentro, claro. Ese é o problema. O señor máis degenerado que pasou por esa institución. Non sei, creo que era importante que... Non sei se queredes engadir alguna cuestión. No, si a iso ademais que acrescentamos que o futuro económico do país está como está e as saídas económicas para a xuventude é a que é, e a referencia é ir traballar a Madrid ou a Barcelona ou xa fora do Estado español, polo tanto, é dicir, a utilidade mesmo do idioma deixa de ser funcional, porque se eu quero ir traballar a Madrid ou a Barcelona ou a Bilbao ou a Sevilla, o galego aí sí que non me vai valer para nada, non? E se ademais as posibilidades de ter unha industria propia se están fanadas, o outro día no último artigo de Paco Rodríguez precisamente facía referencia ao Grupo Lácteo Galego, que o goberno Zapatero precisamente se empeñou en que non saíra adiante o Grupo Lácteo Galego, porque é algo fundamental para este país. Somos a primeira potencia productora de leite deste país, pero o 60% do leite deste país sai de Galiza sin transformar. E o 80% está en mao de empresas de fora. Aquí só temos dúas: Club, que é unha cooperativa, e Leite Río. O demais, nada, cocal, e iso pasa aquí, pasa na madeira, pasa coa electricidade, pasa en todo. Por lo tanto, si temos materia prima, pero non somos quen de transformala e non xeramos postos de traballo, unha cousa ligada a outra, o que se traduce precisamente nunha desfeita e unha colonización total e un desplazamento e un autoodio do seu país, porque aquí non hai futuro e teño que sair cara fora, non? Algo así, xa... Non sei, alguna cuestión máis? Pregunta? Eu penso que por empezar tamén os aspectos positivos, non? Que a pesar de toda esta realidade existimos, é dicir, o nacionalismo existe, que nun país como o noso é complicado, porque eu creo que a realidade colonial que ten tanta importancia nos aspectos económicos e laborais, pero ten tamén moita importancia no aspecto ideolóxico, mental, psicolóxico da xente, non? Entón, é unha situación que vimos padecendo desde fai moitos anos e iso está aí, non? Pero despois hai todo un traballo de intento por parte do poder, ademais do poder, tanto os temas da dereita como da esquerda española, de aillarnos como sea o nacionalismo galego, non? A todos os níveis. Por exemplo, eu este día estaba vendo na televisión española, na conexión regional, o conflito do metal na provincia de Pontevedra. Están en folga, fixeron concentracións polo tema do convenio. A primeira forza sindical é a CIGA. Pois entrevistaban a Comisión e a UGT. A CIGA non existía, nin a nomeada. Estamos falando da televisión española, non xa da galega.
Que da galega xa estamos acostumbrados a que nos marxinen, pero que tamén a televisión española, non? E iso obedece a un posicionamento político, non? De intentar por todos os medios que aquí o nacionalismo galego pois non chega a ter unha implantación mayoritaria na sociedade, non? Se poñemos o exemplo pois dos últimos orzamentos. Os últimos orzamentos do Estado, a discriminación para Galicia é evidentísima. E as emendas que presentou o BNG, moitas delas eran enormemente razonables e asumibles nunha circunstancia normal por calquer goberno que quixera buscar o maior apoio posible aos orzamentos, sin que eso non tuvera custe político ningún. Pero o problema non é se ten custe político ao PSOE ou ao Podemos, non? O problema é que non se lle pode dar bazas ao nacionalismo, porque non vai a ser que siga medrando e que chegue a ter máis peso na sociedade galega do que ten. Entón, a ver se Galicia vai ser como os vascos e os catalanes, onde só faltaría, non? Esos dali, daquela esquina, os galeguiños, que ahora nos queiran poñer ao mesmo nivel que os importantes do Estado, non? Entón, hai todo temos toda unha situación a todos os niveis, xa de carácter histórico, pero incluso no presente, de intento de aillamento, como sea, do noso país e, sobre todo, de que non medre o nacionalismo. Se depois a maiores, que nos leva gobernando toda a vida aquí en Galicia, dentro das poucas competencias que temos, é unha forza política que non só non crea para nada en Galicia ni nos seus dereitos, sino que intenta por todos os medios pois reproducir o modelo centralista español, pois claro, a verdade é que o temos moi complicado e por eso temos tantas dificultades o nacionalismo galego para ser mayoritario nesta sociedade, porque a máis é un nacionalismo enormemente de base popular, é dicir, en Cataluña e Euskadi poden falar de nacionalismo de derecha, de nacionalismo burgués, non sei que aquí en Galicia o nacionalismo é o que é e é unha base enormemente popular en todo o que se foi foise construindo desde abaixo e cas propias forzas, sin recursos extraordinarios nin apoio de ninguén, non? Entón, dentro pois, da situación de preocupación ou que nos poda xenerar a todas e a todos que xa nos gustaría que esta realidade fose moi distinta, eu creo que a pesar deso e dada da situación e da realidade que temos, pois que ainda se están acabando niveis de representatividade e de peso relevantes, non? Que hoxe o nacionalismo sexa a segunda forza no Parlamento galego, que a primeira forza sindical neste país sexa nacionalista. Bueno, eu creo que hai dentro todo eso un enorme esforzo, evidentemente un esforzo extraordinario, pero que hai certos aspectos e certas conquistas que se van conseguindo, facendo 3 ou 4 veces máis esforzo que o que fan outras partes do Estado para chegar ao mesmo, non? Pero, bueno, é así. Sí. Unha cuestión, é dicir, como valorades vos a importancia da falta de conciencia nacional do noso povo, é dicir, a falta de ter unha clase dirixente históricamente e actualmente entendida como pode ter Euskadi ou Cataluña, non? Que evidentemente que leva que a conciencia nacional pois estea moito máis avanzada que aquí e aquí haxa un sentimento subxacente galego, pero que realmente eso, que hai moitas carencias en relación á falta dunha conciencia real, eso de que Galicia sexa unha nación, non? Chegar a iso. Eu digo, como valorades vos eso, a falta dunha clase dirixente nese sentido, non? Eu quero dizer unha cosa ainda relativo ao que falou agora Suso, se pode ser, pero está relacionado con iso. A mí pareceme que o mellor favor que nos podemos facer o PSOE e Podemos é facer esa porquería de orzamentos que nos nacionalizan, porque xa comentei antes, eu xa comentei antes que como ando lendo por aí moitos comentarios nos xornais, a xente iso pareceu mal a moitísima xente que non ten nada de nacionalista. É unha cousa, a xente sentirse agravada, sentir un agravo. Recordo cando foi aquilo da Aldraxe, que a Aldraxe non sei se vos sabedes o que foi. Bueno, a xente máis nova non creo, porque estou da Unión Europea, non? Do ano 77, que era? Pois aí os poderes galegos que puxeronse como locos porque non nos querían dar un estatuto a la altura do de Cataluña e Euskadi,
E como nós éramos como éramos independentistas, e entón, o máis ou menos, non nos parecía ben o do estatuto e por tanto nos tiña. Eu penso que cometemos o mesmo daquela, pero bueno, xa pasou. Entón estes moveron o povo galego en torno a unha consigna que era aldraxe, ou aldraxe, non sei como decían, aldraxe contra o povo galego, que non nos queren dar un estatuto como os outros, non? E ali marchou xente manifestouse, é unha cosa tremenda. Este povo noso hai que ter moito cuidado cando falamos, eu a primeira, de que se non ten conciencia, que se non ve o obvio e todas estas cosas, porque de tanto en tanto parece que rompe aguas e sai en pelotón a cousas impresionantes. E a aldraxe famosa aquela, saiu a xente a manifestarse porque nos querían facer menos que os cataláns e os vascos. Xa non se sabía se era unha cosa contra o Estado español ou contra os vascos e os cataláns, tampouco estaba nada claro, non? Pero, e agora resulta que a mí pareceme, é unha impresión que teño eu, que con os malditos orzamentos que nos colocan, que lle está pasando algo parecido, porque iso sí teño a impresión de que está entrando na cabeza da xente, de que eses orzamentos, sin que se saiba por qué, porque se se trata de castigar o BNG por ter quedado mal o PSOE, xa non digamos Podemos nas eleccións, pois vaya forma, porque castigan o BNG e de camiño xa castigan os 3 millóns, non, 2 millóns que non están no BNG, non? Entón, eu personalmente penso que esa vía habería que explorarla ben, esa. E despois o feito de non termos clase burguesa dirixente e todas estas cousas, a mí personalmente non me molesta nada, porque como dixo o Seixo, isto garante no clase popular. As cousas dan máis traballo que se temos, por exemplo, como teñen os cataláns o Roura, que lles coloca de inmediato un canal de televisión, xa teñen, non? E claro, eso, pero un independentista como Roura e 50.000 máis que teñen por ali, que temos necesidade de estrutura para o día do referendo, pois se coloca ali o lugar con as máquinas e con todo. Nos iso non o temos, mas tamén é verdade que non corremos o risco temos un nacionalismo de base popular e como eu creo que está moi ben que o nacionalismo tamén sexa pues eso, socialmente moi avanzado, pues traballamos máis e xa está. A mí non creo que é unha cosa que me molesta moitísimo. Si é verdade que se nota a diferencia con a soterración do Estado. Non sei. No, vamos a ver, eu creo que o feito de non ter esa clase dirixente que aposte polo país e que crea no país é evidente que nos prexudica no sentido de que o contexto económico e social sería completamente diferente para levar adiante un proxecto nacionalista aquí, non? Porque posibilitaría, é evidente que a xente tende a identificarse e a darle valor ao poder. Por lo tanto, se desde o poder houbera esa, de quen detento ao poder, houbera esa conciencia de país, pois aquí a xente sería máis fácil ter conciencia de país e, por lo tanto, un proxecto económico, político, social, marcado dentro do nacionalismo, pois sería moito máis fácil de ser mayoritario dentro desa sociedade, como de feito pasa en Euskadi e pasa en Cataluña, non? E despois, posiblemente tamén, se houvese ese desenvolvemento desas forzas económicas, a realidade económica e social de Galiza tamén sería diferente no sentido de que posiblemente estarían máis desenvoltos os nosos sectores productivos, tendríamos máis industria, é dicir, partiríamos dunha realidade social e económica que a hora de defender un proxecto político nacionalista e progresista, pois eu creo que con menos esforzo podrías avanzar bastante máis. Aquí, ao non ter esa realidade, ser de base moi popular, para chegar a conseguir o mesmo, pois requírese moitísimo máis esforzo e moito máis anos para poder avanzar nese camiño, non? A ventaxa que ten que desde o punto de vista político e ideolóxico, claro, o nacionalismo, pois, está no noso país está moito máis conectado como un nacionalismo de esquerdas e progresista, non? No outro non hai. Eso é así, non? Bueno, a ver, eu sobre isto creo que vamos a ver, eu diría que na situación actual do punto de vista así do nacionalismo en xeral, entendido o nacionalismo como expresión dos povos sin estados, que iso é o primeiro que temos que aclarar, porque senón aquí o caos é penoso. Entón, se o nacionalismo é a expresión política dos povos que non teñen Estado, por tanto, dos povos oprimidos,
Eu creo que hoxe, na actual situación histórica, ningún nacionalismo é xa burgués no sentido estricto do termo. Realmente, en Cataluña, unha vez que se desembarazaron do autonomismo, por unha conclusión racional de que Cataluña non podía subsistir no marco autonómico como pobo diferenciado, que estaban esgotadas as posibilidades, e iso xa o viu o señor Pujol, a partir de aí houve unha reformulación non solamente ideolóxica que atinxiu ao tema nacional, fixeron os independentistas, moitos deles, a maioría, sino que atinxiu tamén ao modelo social e económico dentro dos límites de unha sociedade como a catalana. Claro está. De tal maneira que ti colles hoxe os formularios ideolóxico-económicos sociais de Junts per Cataluña e non é o pujolismo, non é. O sea, aí houve unha transformación social e foi o motor do nacionalismo o que forzou esa transformación social. Ainda así, no caso de Esquerra Republicana, hai unha ambigüedade calculada, perfectamente calculada, que sin ser máis de esquerda que Junts per Cataluña están promovendo muitísimo máis unha posición teóricamente progre para abandonar determinado tipo de actitudes ou cuestionamentos nacionalistas. Isto é así. Entón vamos ao noso caso, que é o que nos interesa. Vamos ver, eu creo que sí, é unha ventaxa, do punto de vista teórico abstracto, contar con unha sociedade que non dá para un nacionalismo burgués no sentido clásico do termo, no sentido estricto, que xa vou repetir, no século XXI non o vexo eu xa en casi ningún sitio, por lo menos con esa pureza non clásica de que os propietarios dos medios de produción, das empresas, dos grandes tal, que se poñen ao frente tal. Non o vexo eso. En Cataluña non o vexo. De feito, todas as grandes empresas, como norma, hai excepcións, afortunadamente para eles, como norma, foron todas un españolismo brutal. Aquí podía haber a idea de que a Caixa era catalana. De que? Nada de nada. Nada de nada. O sea, que aí hubo un proceso de depuración. Aquí, claro, todos somos moi de esquerdas. Claro, sí, pero o problema é que o nacionalismo aquí fai algo por todas partes. En momentos críticos, ves a debilidade deso. Entón, vamos ao problema da clase dirigente. Vamos ver. Galiza foi un país normal mentre estivo clase dirigente. E ese, claro, se collemos a perspectiva histórica burguesa de que a Idade Media hai que liquidala toda, pois estupendo, pero eso vale para os que crean en cretineces, non? Pero na Idade Media Galiza foi o que foi porque había clases dirigentes. E iso, e en aquel caso eran nobiliarias, pero iso non empeceu, todo o contrario, avivou moito máis que os sectores que non eran nobiliarios, como por exemplo a burguesía, entendido no sentido de artesanos, de comerciantes, tamén de banqueiros, como eran entón os banqueiros, xente traballadora, pero que vivía nas cidades e que era artesanal, sobre todo, esa fixo procesos revolucionarios e en algúns casos incluso unha alianza con sectores da clase dirigente. Claro, cal é o problema agora? Que en o nacionalismo non temos unha cohesión social e económica. Somos individuos de determinadas, dentro do segmento traballadores. Pero non temos, por exemplo, a maioría dos médicos son nacionalistas? Non. A maioría dos abogados son nacionalistas? Non. A maioría dos traballadores, no sentido operarios, obreiros, estrictamente ditos, son nacionalistas? Non. Entón temos obreiros, temos traballadores de servizos, temos algúns médicos, algúns abogados, claro, eso crea vamos a ver, unha falta de cohesión que é o que moitas veces a xente respecto de Cataluña confunde, e é que efectivamente en Cataluña o chaman vulgarmente clases medias, si hai un corpo social moi importante, eu diría que deslogo nas provincias que non son Barcelona, mayoritario, absolutamente mayoritario. Entón, claro, unha sociedade onde os confiteiros, os pequenos comerciantes, os abogados,
os médicos son nacionalistas, claro, é que son unha diferencia cualitativa respecto daqui que manda mecha, que manda mecha. Claro, entón, eu penso que nós, precisamente, o noso talón de Aquiles está en eso. Depois, os labregos, que en outra época histórica puderon ser clase dirigente, que realmente era a aspiración de Castelao, non? E de todo o nacionalismo tradicional, é que aquí fixéronos desaparecer. E digamos, os epígonos desa desaparición vivimos nós, políticamente, incluso. Porque que morea de xente, carallo, participando en mobilizacións, se todo eso se tuvera conservado e se tuvera montado ideolóxicamente, Galicia era un polvorín, Entón, eu en eso creo que nós temos un problema. Un problema que é además o que nos por onde supuramos, e o que fai a vida social en Galicia moi dura, ademais, para o idioma e para todo. Pero claro, se isto non fora así, pois imaginadvos, eu ia a un médico, que ia a un dentista, que sei que hai moitos que fan, pero quero dizer, non é o normal que te metas un dentista que lle fales galego e que conteste, e menos normal é que che teña ali en bilingüe a cousa, se non digo en galego. Claro, isto aquí estamos en plan de coa progre da plaza, que é ecoloxista e é estrafalaria, e que é galego falante, pois discutir de que a muller pide eso, que che dé un papel onde poña eu tamén son socia, non? E, bueno, sí, o acaba facendo e tal, pero son cousas, claro, na sociedade catalá, pois iso está máis, non sei, é máis homoxéneo, non? Entón, bueno, eu penso que sí. Eu non refugaría que fora a clase obreira estricto senso a clase dirigente. O problema é que a clase obreira é moi pouca en Galicia. Moi pouca. Que é outra cousa que debemos ter clara, non? É moito menos que no ano 70. Entón, ese é o problema. Por iso, cando escoito manifestacións obreiro, non sei que, que le dan, pero xente sabe o que di. A quen se están dirixindo? É unha cidade como Ferrol, por exemplo, onde non quedan ali, e non é das peores, hai traballadores sí, pero traballadores variopintos, non? Bueno, echamos aquí, se vos parece. Moitas grazas a todas e a todos unha vez máis, e nada, deixámonos xa aquí.